Unha veciña de Triñáns, en Boiro, morreu esta madrugada tras recibir varias coiteladas na súa vivenda. A Garda Civil arrestou un home de Boiro de 38 anos en relación cos feitos. Unha muller perdeu a vida apuñalada esta madrugada na súa vivenda de Triñáns, en Boiro. O 112 recibía alerta do ocorrido ao fío das 2:30 da madrugada a través da chamada dun particular que indicaba que unha muller fora apuñalada e estaba perdendo moito sangue. De inmediato, o persoal do 112 pasou aviso á Garda Civil e a técnicos sanitarios. En canto chegaron á vivenda, atoparon á muller falecida. Trátase de Carmucha Dieste, de 66 anos de idade. Tamén se atoparon preto da vivenda con un home de 38 anos veciño de Boiro, que responde ás iniciais SVB e que foi detido en relación co suceso. No momento da detención, o home atopábase espido de cintura para arriba e portaba unha mochila en cuso interior atoparon un coitelo ensanguentado e unha camisa. Ao parecer foi este home, que estaba a pasar uns días na casa da vítima, o que supostamente asestou as puñaladas á muller e despois alertou o 112. Os veciños enterábanse esta mañá do sucedido. Eu entereime polos veciños, que eu nin oín nada, porque por aquí é un camiño que a calquera hora da noite pasan coches, para arriba, para baixo, para arriba, para baixo. Aunque, como iso foi aí, eu non me enteraba de nada. Entereime esta mañá por meu irmán, que morrera, pero non sabía de que. Iban a facer a autopsia, pero despois vin aquí á casa dun primo a pedirlle un número de teléfono e foi cando me explicou que foi apuñalada iso por un individuo que eu non conoço. Ela conocía, era boa persona. Ela non o conoce, pero eu conoço ela. Pero a ele non o conoço. O home foi visto estes días coa vítima, mais ao parecer non existía relación sentimental algunha entre eles, polo que se descarta que se trate dun crime de violencia machista. Eu vio tamén andar por aquí. A que andaba, sabe eu, ou saben eles, pero andaba por aquí, vino. Ainda o viernes, fon a Boiro, e comellemos o autobús ali chamanlle, onde a casa de Pepe Raposo, un cruce, que vai por ali arriba. Estaba ele, a Marcela. Ten 38 anos, eu conocía, xa non da hora, xa hai moito que conoço. E conoço a nai, O pai morreu, xa morreu, xa hai tempo no mar, morreu no mar. Era boa persoa a señora, non? A nai é boa persona, a nai a min pareceme formado. Os veciños non amosaron moita sorpresa polo sucedido, dado o ambiente no que se relacionaba a vítima e o detido. Mira, estas cousas, tarde ou temprano, algo pasa, Estas cousas, tarde ou temprano, non acaban ben. Eso digo yo así. O home pasará mañá a disposición xudicial.